Xa está preparado aí o noso amigo Pablo para meterlle aí unha boda dentellada ao bote. Veremos se é quen. E se vos tamén credes ter esa oportunidade de vir aquí ao Atrápame a levar cartiños, xa sabedes, escribídenos o 618-388-087. Agardamos polas vosas mensaxes e tamén agardamos que hoxe o noso amigo Pablo leve o bote. Xogamos por 32.700 euros. Sí, señor, aí está. Fíjate que chegan, Confía. Están todos contados. E billetes de 50. Non hai problema. Pero para leválo, xa sabes, terás que enfrontarte a 5 preguntas. E por cada acerto que consiga Pablo, levará 100 euros de premio. Se consegue un pleno, se acerta as 5 preguntas, levará o que hai no bote. E esas categorías polas que hoxe xogamos son os que aí ves. Temos baloncesto, cine, literatura, historia e música. 60 segundos por diante e 32.000, respira, 700 euros. Preparado, Pablo? Vamos allá. Pois veña, moita sorte. E tempo. Baloncesto. Agás na NBA, con cantas faltas persoais ten que abandonar a pista un xogador de baloncesto? Con 5. É correcto. Cine. Quen interpretou a quen na película Barbie? Paso. Literatura. Quen escribiu a novela épica de ciencia ficción na que están baseadas as películas Dune? Paso. Paramos o tempo. 21 segundos que transcorreron, ainda quedan moitos por diante e habrá preguntas ás que imos voltar, como esa película de Barbie. Buscamos quen facía de quen nese filme e tamén che preguntaremos por ese escritor de novelas épicas nas que logo se baseou a saga de películas de Dune. Temos por diante historia e música, de momento xa un acerto e 100 euriños no peto, Pablo, non vai mala cousa. Continuamos? Vale. Pois veña, atento. E tempo. Historia. En que ano abandonou o Reino Unido a Unión Europea? 2023. Non é correcto. Música. De que cantautor madrileño é o tema Papá, cuéntame outra vez? Leiva. Non é correcto. Cine. Paso. Paramos o tempo. A falta de 21 segundos pasamos na de cine. Non quixo dicir Pablo quen podía facer o papel de quen. Enfrontarémonos agora a ese escritor de novela épica de ciencia ficción no que están baseadas as películas de Dune. Será a primeira pregunta que che faga. Logo iremos á historia. Terá que buscar un ano, o ano concretamente no que o Reino Unido abandonou a Unión Europea. E en música, que cantante de Madrid, que cantautor cantaba o tema de Papá, cuéntame outra vez. 21 segundos por diante, fai bo uso deles, Pablo. Témolo? Sí. Pois veña, continuamos. E tempo. Literatura. Paso. Historia. 2024. Non é correcto. Música. Juan Gabriel. Non é correcto. Cine. Paso. Literatura. Paso. Historia. 2025. Non é correcto. Música. Cine. Paso. Literatura. Paso. Historia. 2022. Non é correcto. Música. Paso. Cine. Paso. Literatura. Paso. Ai, acabouse o noso tempo. Bravo polo esforzo, Pablo. Ben feita aí a estrategia. Non se iba en de todo, pero tiñas aí a confianza de dar no ano do Brexit. Era o 2020. Puxo un chisquiño pa diante e era pa atrás, pero ben aí a estrategia. Ryan Gosling foi o que fixo de quen na película de Barbie nesa categoría de cine. Frank Herbert foi o autor desas novelas nas que logo se basaron todas as películas de Dune. E quedábanos tamén Ismael Serrano, o cantautor que cantaba esa de Papá, cuéntame outra vez. O que che vou contar eu agora é os cartiños que levas. Ese acerto ten premio, por suposto, é 100 euros que van para Negreira con Pablo. Ben xogado, non é mala forma de empezar a semana. É mellor que vai continuar, porque o próximo día xogaremos por un bote de 33.000 euros. Casa nada, contamos con vos, Vémonos ata a festa.